Derrotar o Partido Popular é fundamental, pero insuficiente. Non chega con mandar a Feijóo e aos seus para a súa casa. A solución aos graves problemas e necesidades que temos nós como clase traballadora non se van resolver cun cambio de caras. É necesario un cambio profundo, un cambio radical. Para Figa non se trata só de gobernar mellor que o Partido Popular. Hai que romper coas estructuras que nos oprimen. O futuro do noso país só pasa por avanzar cara á conquista da nosa soberanía nacional. Non nos enganemos. Sabemos que as solucións definitivas só virán dunha ruptura radical co actual sistema, avanzando na construción dunha nova orden social e económica, radicalmente democrática, plenamente xusta e igualitaria nunha sociedade socialista. Esta manifestación non é unha meta. Quere ser o inicio dun novo calendario de movilizacións que reactive e intensifique a loita na rúa. Dende a CIGA estamos convencidos de que enfrentarnos ao desemprego, á precariedade ou ao empobrecemento que nos impoñen as políticas da dereita pasa por movilizarnos como clase traballadora galega, loitando nos centros de traballo, loitando na rúa, para exixir que goberne quen goberne unha mudanza radical destas políticas. O sindicalismo nacionalista de clase que representa a CIGA, que somos a primeira forza sindical desta comarca, estamos dispostos e resoltos a impulsar un novo proceso mobilizador para plantar cara aos abusos da patronal e ás políticas coa cadereita saquea a clase traballadora. Contamos con vosco, con voso compromiso, porque sodes indispensables, porque, compañeras e compañeiros, nada nos vai ser regalado, ningún dereito roubado nos vai ser devolto facilmente. A solución aos nosos problemas non vai pasar apenas por quen ocupe o goberno. A loita, o conflicto, a movilización son o único camiño. E a nosa forza radica en actuar xuntos e xuntas, como un único corpo, a través da organización, do sindicato. Compañeras e compañeros, adiante coa loita breira, viva Galicia Feble Socialista. ¡Viva!